Pleno da Corporación, xoves 6 de febreiro do 2020. O primeiro punto é a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Arteixo e a Empresa Municipal de Augas da Coruña, Emalsa, para a ampliación do suministro de auga potable ao Concello de Arteixo. Lemos en extracto os antecedentes da proposta, indicando que na actualidade a Empresa Municipal de Augas da Coruña, Emalsa, é unha sociedade mercantil de capital público propiedade do Concello da Coruña, que efectúa o suministro de auga en alta e aducción con carácter de exclusividade por ter distintas concesións no embalse de Cecebre, que é o punto de captación ao Concello de Arteixo. O Concello de Arteixo rexistrou nos últimos 3 anos un consumo de 1.929.284 metros cúbicos en 2016, 2.040.483 no 2017 e 1.946.467 no 2018. Na actualidade, estos puntos de suministro responderían aos valores que se recollen nos puntos de suministro de Meicende, Peñamoa e Monte das Arcas. Logo dos antecedentes, para non alongar demasiado, nos pasamos á proposta directamente, ¿no? Queredes algún intervención, no? Primeiro punto, aprobar o convenio de colaboración entre a empresa municipal de augas para a ampliación do suministro de auga potable ao Concello de Arteixo do seguinte teor literal que se incorpora na proposta. Segundo punto, facultar ao señor alcalde presidente para a sinatura do presente convenio, así como a formalización de calquer outro acto ou trámite administrativo necesario para a plena efectividade do convenio ao que se dé aprobación. Terceiro punto, dar traslado á empresa municipal de Augas da Coruña, Emalsa, a entidade pública Augas de Galicia, entidade pública empresarial do sector público autonómico de Galicia, adscrita á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a entidade de xestión do solo de Galicia, Xestur, así como o Departamento de Obras, Secretaría de Intervención aos efectos oportunos. Se queréis algún antecedente máis. Yo propongo que se debatan los dos convenios a la vez, si es posible. Enunciar el segundo punto. El segundo punto es aprobación del convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e o Concello de Arteixo para a execución das obras do proxecto denominado Condución Xeral de Abastecemento ao Concello de Arteixo e reforzos do suministro de auga en Morás. Treito 2, conexión Vío Alto Morás, Arteixo. Entonces, el debate de manera conjunta y después un poco a la votación. Se votan separados, sí. Buenos días a todas y a todos. Nuestro grupo anuncia que votará a favor de la aprobación de los dos convenios que contempla la orden del día de hoy por las consideraciones siguientes. En la reunión de la Junta de Portavoces celebrada el 23 de diciembre del año pasado, donde se nos informó de los proyectos que tenía previstos llevar a cabo el Concello de Arteixo con el ciclo del agua, entre otras cosas, usted aseguró que el coste de realización y ejecución de dichos proyectos nunca sería repercutido en el recibo de los ciudadanos. Afirmación que solicito se recoja y conste en acta. Que en el seno de nuestro concello se tomen decisiones que durante las próximas décadas se garantice tanto a nivel vecinal como industrial que el suministro de agua potable quede apuntalado es una medida de gran trascendencia y de mucha importancia para todos y todas los usuarios presentes y futuros. Nuestro desarrollo urbano e industrial será posible si dotamos a nuestro entorno de las infraestructuras necesarias. Tenemos que hacer atractivo nuestro territorio para que el mundo de la economía nos elija como destino, se instalen aquí, desarrollen proyectos vanguardistas y sean respetuosos con el medio ambiente. Nuestro compromiso y obligación es que dentro de nuestras competencias intentemos garantizar que tanto el futuro de los presentes como el de nuestros descendientes disfruten de una vida llena de múltiples oportunidades. Quiero recordar a todos y a todas los que fuimos elegidos representantes y en especial al equipo de gobierno, que para que Arteixo pueda tener un desarrollo ordenado y sostenible hay que dotarlo necesariamente de un plan general de urbanismo. Espero que no se quede en el cajón de olvido otros 8 años más. Señor alcalde, usted como urbanista sabe perfectamente que dotar a nuestro concello de dicha herramienta sería de vital importancia para que nuestra ciudad tenga futuro y proyección en el mundo. Por otra parte, consideramos que es el momento propicio para intentar resolver las numerosas quejas que muchos vecinos realizan sobre la calidad del agua que llega a los hogares de Arteijo. En algún caso pude comprobar que era totalmente turbia y de color oscuro. Por lo tanto, nuestro grupo solicita la apertura de una investigación técnica que determine las causas del por qué se producen estas incidencias, que se dé conocimiento al Pleno del informe que se emita. Y además propongo Que el contenido del precitado informe se cuelgue en el portal de transparencia del Concello para que la ciudadanía tenga conocimiento del mismo, por considerar que es una cuestión de interés general que debería conocer todo el mundo. Gracias. Ben, bo día a todas e a todos. Que importante é prever un servizo como pode ser o da auga a X anos vista, ter proxectos de futuro e ter, bueno, quen di da auga pode ser de outros servicios tamén moi importantes, non? Aínda que o informe tanto da secretaria como da interventora, o informe conxunto, pois teñan as súas reticencias, non? E digo que teñan as súas reticencias porque no seu informe, no punto terceiro, cando fala do tratamento presupuestario, di que é de complexo encaixe debido á súa excepcionalidade. Xa que o importe resultante do canon mensual financiará a fondo perdido e sen contraprestación algunha unha obra de titularidade da empresa pública Emalsa, que formará parte do seu inmobilizado, polo que as liquidacións que esta xirará contra o Concello de Arteixo en forma de canon financiarán, subvencionarán a 25 e 15 anos respectivamente o 100% do importe global das súas obras. Esto sí que son reticencias e eu penso que unha obra de tal calado, de tal importancia como esta, debería ter os informes moito máis claros, non? Sobre todo, cando tamén di que as obras, por exemplo, do depósito e da desatraída estarán dentro do término municipal da Coruña, non? Entón, pois por aí tamén nós temos reticencias. Insisto, é importante ter visión de futuro, mais tamén botamos en falta un estudo máis concienciado do que é a evolución demográfica que pode ter prevista Arteixo. Non sei se o Concello ten algún estudo máis, simplemente hai figura que sobre o 2047 pois rondaremos os 50.000 habitantes, pero non hai ningún informe a maiores, nin nada que, bueno, poda, digamos, prever como vai evolucionar a poboación de Arteixo. De feito, nos consumos, nas táboas de consumos que se nos presentan no expediente, a evolución de Arteixo é unha evolución aritmética que ven, pois, basicamente movéndose sempre subindo os metros cúbicos de auga, mais sí que hai uns importantes niveis no polígono de Morás, que eso sí que son xeométricos. De todas maneiras, nós ímonos abster, precisamente por estas reticencias. Nada máis. Sí, moi brevemente, simplemente por facer unha ou dar unha opinión política sobre o que hoxe vamos a votar e a aprobar, poñendo ademais pois enriba da mesa que o Grupo Socialista vai a votar a favor de ambas aprobacións de ambos convenios que se traen hoxe aquí. Decir que eu creo que este traballo de búsqueda de garantir a auga nos próximos 25 anos, conforme pois un concello que medra e que pouco a pouco pois se vai convertindo nunha pequena cidade, aparte con toda a necesidade de auga tamén derivada da industria que chega ou que vai chegar ao noso concello, pois creemos que é unha boa nova. Polo tanto, eu creo que hai que, en certa maneira, felicitar tamén a Emalsa porque empece a desenrolar ese plan director. da comarca e vayamos pois en línea de garantizar auga non só para Arteixo, sino para todos os veciños da comarca, que creo que é necesario tamén poñer encima da mesa, e sei que non difiero co grupo de goberno no sentido de que cada vez se pon máis en evidencia a necesidade de que camiñemos todos na mesma línea e que igual que no tema do saneamento cadar de bens, pois se busca fórmulas conxuntas de camiñar xuntos e ter unha pois, intervención conxunta dentro deste tipo de cuestións. Eu creo que tamén, como estamos vendo ahora con Emalsa, pois non sería desdeñable que ao final do camiño sería a comarcalización e a búsqueda de fórmulas de colaboración entre a área metropolitana, sobre todo esa área metropolitana que máis, ese anillo que máis comparte espacios que cada gran cidade que é a Coruña, non? Eu creo que camiñar nesa línea é camiñar precisamente nun uso máis medido dos fondos públicos e en unha economía máis de escala e, polo tanto, animar a que se sigan facendo estas cousas, animar a que o grupo de goberno traballe na línea de reforzar e de ir formando esa área metropolitana, non no concepto máis político, sino no concepto máis pragmático dos feitos, non? Eu creo que deberíamos estar presentes e ter moita opinión cando se está falando de mobilidade, cando se está falando de auga, cando se está falando de lixo, cando se está falando dos servicios, de servicios sociais, de cosas que afectan a todos os veciños. Por lo tanto, eu creo que non nos podemos poñer de espaldas nin estar continuamente pois buscando disculpas de que si ten que entrar Cerceda ou ten que entrar Carballo ou ten que entrar non sei que, sino que eu creo que o inicial era sobre todo solventar os problemas que temos na área perimetral da Coruña, que compartimos xa practicamente unha vida conxunta en barrios que practicamente non se diferencian entre a cidade e o noso concello. Por eso, animar ao concello que este sexa tamén un motivo para que non teñamos medo a ceder e compartir responsabilidades cos concellos veciños. Agradecer o que decía Emalsa, pois, que desarrolle e que axude ao Concello de Arteixo pois, a garantir este suministro por vía deste convenio. Agradecer tamén o traballo, porque así como noutros casos, por iso digo que non é solo, e non estamos nunha posición de simplemente estar en contra por estar en contra, temos opinións en todos os sentidos. Agradecer o traballo que se fixo neste ámbito, que sei que se pasaron moito tempo negociando e falando coas administracións e coas empresas. En ese sentido, agradecerlle o traballo a José Ramón Amado, que fixo pois un traballo, eu creo que de brega continua para chegar a este punto, a José Manuel Campana, que tamén Álvarez Campana, que tamén sei que estuvo involucrado no caso, e animalos precisamente a que este é o camiño, non? A que a capacidade técnica e a capacidade de negociación e a capacidade de interlocución con outras administracións pois traen cuestións que son de futuro. Este é un tema que evidentemente é de futuro. E simplemente como apunte, no convenio de colaboración que se fai no tramo para traer auga desde Vío Alto hasta Morás, tendo en conta ademais que o gran necesitado e beneficiado da traída de auga é o polígono, porque ao final é unha realidade que temos que suministrar auga a ese polígono, e máis cando hai unha posible pois, compra de reserva de suelo para unha empresa que é alta consumidora de auga, si podería pois Augas de Galicia poñer algo máis. O sea, me refiro, a Xunta de Galicia eu creo que debería de intentar colaborar, non simplemente ser un actor que visualiza o que facemos, sino que podería involucrarse e de algún xeito pois axudar no desenrolo tamén pois desta cuestión para Arteixo dentro das súas posibilidades e tendo en conta ademais que esta é un dos polos económicos e de crecemento máis importante de Galicia, non se pode poñer de costas continuamente, pois tanto no ámbito social e nas súas competencias, como estamos a ver en continuo, e con discusións que ademais nos traen discusións aquí internas dentro do Concello de Arteixo de quen ejerce a capacidade económica para manter e para mellorar os nosos servicios educativos ou sanitarios ou de servicios sociais, que dá a sensación de que xa temos asumido unha competencia impropia nese ámbito, sino tamén neste tipo de cuestións, non só aquelas que algo ten que deixar, porque evidentemente a administración autonómica, sino tamén este tipo de cuestións que podería pois, aportar algo de axuda pois, a ao desenrolo non de Arteixo, sino dos cidadáns e das empresas que viven aquí e que, volvo a repetir, que hoxe en día non estamos para atiar cohetes no ámbito industrial e no ámbito económico co que está a suceder con moitas das empresas do noso entorno sin que a Consellería de Industria, que é plenamente competente según o Estatuto de Autonomía nos asuntos da industria, faga absolutamente nada e ata teña un igape que non teñen casi nin presuposto para funcionar. Por lo tanto, simplemente como puntualización, decir que estamos de acordo en líneas xerais, inda que poda haber reticencias a nivel técnica das fórmulas, pero bueno, eso pasa por o tipo de fórmulas que hai que buscar para financiar todo este tipo de cuestións, pero nós no trasfondo estamos de acordo de que hai que facer un plan estratégico a nivel general, que ten que ver co plan general, que ten que ver coa mobilidade, que ten que ver con moitas cuestións. A auga era un tema, un servicio básico esencial para os cidadáns, e outra cuestión é a parte na que xa non estamos de acordo, que é a fórmula de xestión do servicio de augas, que eu creo que aí sí que cómpre facer un esforzo para mellorar e ver si o sistema que temos actualmente é o mellor, tanto no sistema diario de funcionamento, cas facturas, cas fórmulas que temos actualmente para traballar, como tamén co sistema pois de mantenimiento e de seguimento da rede, que ten razón Antonio cando di que non se pode estar pois permitindo que a auga chegue día sí día tamén unhas condicións bastante lamentables a moitas familias, e que isto fai que incluso pois moita xente abandone a posibilidade de consumir para alimentación unha auga que non digo que teña problemas en canto aos índices que ten que dar por lei, <coughs> sino que se fai pouca atractiva para a xente deste concello, nada máis. Bueno, agradecer pues el apoyo, en este caso a un proyecto estratégico y de tanta importancia como es garantizar el suministro del agua a los vecinos de Arteixo en los próximos 30 años. Antonio, los compañeros del Partido Socialista, agradezco el apoyo a lo que es la aprobación de estos convenios y bueno, pues, mostrar mi extrañeza de que en este caso el Bloque Nacionalista Galego pues se abstenga por las reticencias del informe del secretario, porque en el informe conjunto de la secretaria de interventora pues dicen que tiene un complejo encaje toda esta situación. Pues sí, es complejo todo esto que se hace. Yo creo que ustedes siguen en su política del no por el no. Porque bueno, llegar a abstenerse por las reticencias de un informe, si no tiene ninguna reticencia, hombre. Este sí que es un proyecto complejo y lo que ustedes están argumentando para no votar a favor es que una inversión que va a hacer Emalsa, que va a poner 14 millones de euros, que, por supuesto, en una inversión para abastecer al servicio del Concello de Arteixo y que, oye, va con un canon finalista, como no puede ir de otra manera. Es que no hay otra solución. Además, Emalsa anticipa el dinero, no cobra ningún interés por ese anticipo de dinero y por esas inversiones que va a hacer, no cobra. Además, está perfectamente explicado que lo que son los 14 millones de inversión, en el momento que haya las adjudicaciones, las certificaciones y los fines de obra, se va a hacer un reajuste, porque a lo mejor con las bajas de licitación puede bajar de 14 a 12. Y bueno, pues, en este caso, utilizan el sistema del canon finalista, no le va a repercutir en este caso a los vecinos de Arteixo para que puedan tener que adelantar el dinero para hacer esas obras de inversión que serían necesarias. Y bueno, pues, que ustedes utilicen el complejo encaje para votar, abstenerse, bueno, pues yo lo vuelvo a decir, o que los informes, por supuesto, si en este caso Emalsa va a hacer una infraestructura y una red y un depósito dentro del término municipal de Coruña, pues lo lógico, lo correcto es que esa red sea de ellos y que la gestionen ellos. Eso es lo lógico. Yo es que en ese sentido, pues no le veo ningún motivo para, oye, pues abstenerse en estos proyectos estratégicos, porque la importancia del desarrollo de lo que es el futuro del agua. El estudio de la evolución del crecimiento de la población, Pois sí, sabemos que Arteixo probablemente sea de los pocos concellos de Galicia que tenga una proyección de crecimiento de población muy importante en los próximos años. Muy importante. Ya llevamos con una evolución positiva los últimos años y pues un poco las circunstancias, la situación que tiene Arteixo en ese sentido de, oye, pues el crecimiento, la implantación, los polígonos industriales, el puerto exterior, pues probablemente van a conllevar que en los próximos años sí que haya un crecimiento de población. Es probablemente, y esperamos y deseamos que en los próximos años pues pasemos de los 45.000 habitantes y pues nos convirtamos ya en un ayuntamiento de referencia y en uno de los ayuntamientos más importantes de lo que es de todo el entorno de Galicia. Por supuesto, para ser un ayuntamiento con crecimiento, un ayuntamiento donde, bueno, pues se puedan implantar empresas, pues tenemos que tener en este caso pues una previsión de crecimiento y de abastecimiento de agua fundamental, que es lo que conseguimos con estos convenios. Bueno, es en referente un poco a lo que decía Antonio, la evolución de la construcción de las obras, de lo que es el canon, de el aumento de consumos, pues la previsión que tiene es que en ningún momento se va a repercutir o incrementar la tasa del agua a los vecinos. Entendemos que los mayores consumos, porque el consumo industrial, quiero recordarlo, el coste del metro cúbico está a 0,70 y el consumo doméstico está a 0,19. Entonces, siempre lo que es la previsión es que el consumo industrial genere unos ingresos suficientes para un poco compensar lo que es el consumo doméstico. Y aquí estamos hablando de la implantación de grandes consumidores. Estamos hablando de lo que es también el polígono de Sabón, que también va a generar un gran consumo de agua, o lo que es el posible uso del agua de lo que es el puerto exterior. Con lo cual, si el consumo industrial es importante, porque es casi una proporción 1,3, 1,4 a lo que es el consumo doméstico, hará que, en este caso, y lo digo con una previsión y lo digo de manera prudente, que lo más probable es que dentro de unos años, vamos a decir, en el cuanto ya estén implantadas lo que son empresas, lo que ya es un gran consumo, pues al revés, esta tasa entendemos que va a funcionar en superávit y probablemente haya que ajustar la tasa a la baja, bajarle a los vecinos el agua. Sí, los consumos industriales, que son, lo vuelvo a decir, a 0,70, compensan y supone lo que es el aumento de ingresos en lo que es el servicio municipal del agua. Por eso, yo ahí la previsión, lo vuelvo a decir, no hay ninguna previsión de incrementar las tarifas, al contrario. En el momento que esté un gran consumidor facturando agua, lo más probable es que haya que hacer un nuevo estudio y proceder a la baja al consumo doméstico. La calidad del agua, pues en ese sentido, yo creo que tenemos quejas aquí en Arteixo que las aceptamos, estamos trabajando en ese sentido para un poco solucionar distintos problemas que solemos tener también en la red, pero que muchas veces el agua que se consume aquí en Arteixo es agua que viene directamente de Emalsa. Esa turbidez que hay en Coruña, en donde los vecinos de Coruña también se quejan, como los vecinos de Arteixo, viene en ese sentido, pues oye, por los distintos problemas. Hay veces que sí que hay cuestiones que hacen que tengan turbidez en los depósitos principales del agua de Emalsa y que afectan no solo a Coruña, sino también a los concellos del área metropolitana. Tendremos que ir todos en ese sentido, pues ir viendo cómo se soluciona ese tema, pero las quejas no solo es en el Ayuntamiento de Arteixo, que nosotros las asumimos y vamos a seguir trabajando por mejorar lo que es, en ese sentido, todo lo que es el estado de la red, pero es imposible que si el agua viene turbia directamente de Emalsa, que es nuestro principal suministrador, que no haya turbidez. Si hay turbidez en Coruña, tiene que haber turbidez en Arteixo. Eso es inevitable. Y luego, en opinión política, como un poco trasladó Martín, nosotros, dentro de lo que es el concepto del área metropolitana, siempre lo hemos dicho claro, que uno de nuestros condicionantes era ¿para qué? Entonces, se ha desarrollado y se está haciendo una gestión conjunta de lo de la DAR de Bens, en distintos, que agrupa a los 5 ayuntamientos, y nosotros siempre hemos reiterado que era muy importante que esa gestión también cogiera lo que es el ciclo del agua. ¿Qué pasa? No es tan fácil, vamos a decir así, hacer una DAR de Bens como una EDAR del agua. ¿Por qué? Porque los servicios del agua de cada ayuntamiento son muy especiales o, decir, características totalmente individuales. No es lo mismo el servicio de Arteixo que puede ser el servicio de agua de Cambre o incluso el servicio de agua de Oleiros. Aquí en Arteixo estamos con una previsión de crecimiento muy importante, con grandes consumidores y gran, vamos a decir así, gran crecimiento de lo que podría ser lo que es la gestión del agua, y entonces lo que un poco se plantea, y que yo creo que ese es el camino, va a llevar a que, y creo que todos los ayuntamientos del área estamos dispuestos a colaborar y estar también un poco trabajando de la mano de Emalsa, a lo mejor es a crear pues una empresa mixta, Oleiros Emalsa, si quiere Oleiros, una empresa mixta Oleiros Cambre, si quiere Cambre, una empresa mixta con Emalsa, con la empresa pública de Coruña, <coughs> Culleredo Emalsa, y una empresa también mixta que sería Arteixo con Emalsa. Pero tiene que ser así de inicio, porque los servicios son muy singulares y no se pueden, es decir, no se puede equiparar todo en el primer momento como se hizo en la de Ardevens. Hay que ver y analizar, pues oye, cuáles son las inversiones que tiene que hacer Oleiros dentro de su término municipal, Cambre, cuál es el plan director que le afecta también a Oleiros, a Cambre. Entonces, lo decimos así, como de un inicio para un ciclo durante un periodo de años, para después, en el momento que se pueda homogeneizar todo lo que es el servicio, ya dar la posibilidad de que se haga una edar de bens, en este caso, una edar de bens del agua, y donde estén ya todos los ayuntamientos del área metropolitana. Ese es el objetivo, en lo que nosotros sí que estaríamos dispuestos a entrar y a colaborar, en este caso con Emalsa, para en un futuro pues integrar a todos los ayuntamientos. Tiene que haber voluntad política también por todos los alcaldes y los concellos, porque cada servicio de agua es muy singular, completamente singular. Entonces, apostemos un poco porque esa cuestión se puede hacer así de manera conjunta, y cuando hablamos de área metropolitana, ahora estamos hablando de propuestas en firme. Los vecinos saben exactamente en lo que se está trabajando. Dentro también de los agradecimientos, pues por supuesto quiero agradecer el trabajo de compañeros anteriores que estuvieron en todo el tema de los convenios del agua, a José Ramón, por supuesto, a Álvarez Campana, que también estuvo trabajando de manera muy intensa, por supuesto, y esto no sería factible poder venir a hoy sin el trabajo tanto de la interventora como de la secretaria, que han hecho un trabajo muy importante con un convenio y sobre todo con unos informes que, como decías, vamos a decir así, pues son novedosos, no es habitual lo que es el tema del canon finalista, pues entonces pues agradecerles el trabajo, porque sin ellos, sin su esfuerzo, pues no podríamos venir a esta aprobación que es tan importante. Y quisiera hacer una mención muy especial que sí que estuvo también trabajando en los últimos, vamos a decir, en los últimos meses, a Baldomero, como concejal de Servicios Económicos, porque también era una persona que impulsó que pudiéramos adelantar y un poco poder aprobar estos convenios que son tan necesarios para Arteixo. Entonces, agradecimiento a todas las personas que participaron para que hoy se puedan llevar a aprobación estos convenios. Antonio. Alégrome moito, pero moito, que falen clave metropolitana xa. E aínda non hai moito, trouxemos aquí unha moción para nese sentido. Polo que respecta ao que dixo, que non vai repercutir no recibo aos veciños, senón todo o contrario no futuro, eu quero ler tamén un párrafo tamén do informe conxunto de Secretaría e Intervención, que tanto Secretaría como Intervención non é un informe calquera. E di así: En el planteamiento del convenio remitido por la empresa municipal de Aguas de la Coruña S.A. para la ampliación del suministro de agua potable del Ayuntamiento de Arteixo, refiere al cobro de un canon finalista por metro cúbico consumido, con la misma filosofía que los cánones indicados, con la finalidad de repercutir los costes de la inversión al beneficiario del servicio. Al beneficiario del servicio. E máis adiante di: el principio de recuperación de los costes obligará. a un reajuste de la tarifa al usuario final, debiendo revisarse la tasa municipal de abastecimiento y el reparto de los costes para garantizar la cobertura del coste de servicio y la eficiencia económica de la prestación del mismo. Eu aí o deixo. Sí. Evidentemente, cando se aposta por modernizar, invertir e poñer fórmulas para que se desenrollen este tipo de cuestións, pois ten os seus riscos e non queda máis remedio que ter que aprender tamén das cuestións que nos plantexan os técnicos, en este caso Intervención e Secretaría, ao que tamén agradezco, como non podía ser de outro xeito, o traballo, e ten que poñer pois encima da mesa os riscos. É certo que si non se pode cubrir de outro xeito os custes deste convenio, vai repercutir nos cidadáns, eso é unha evidencia, pero como ese en calqueira outro pode repercutir negativa ou positivamente. Se podría incluso pois baixar os custes da auga para os cidadáns. Eu creo que de todas formas, independientemente deso, eu creo que é unha cuestión de si se aposta por eso ou se aposta por seguir como estamos, e polo tanto, eu creo que dentro das múltiples cuestións que podrían estar encima da mesa para desenrolar este tipo de infraestructura e inversión para garantir auga durante pois 25 anos, eu creo que non é unha mala fórmula a atopada, e creo que ademais, volvo a repetir, creo que Emalsa pois fai un esforzo interesante no sentido de que el paga a obra e logo non a repercute moitos anos, co cual está facendo, el fai unha inversión tal, é certo que eso logo haberá que pagalo, pero se pode pagar con unha parte que vamos a pagar nós no noso territorio, con relación ao noso remanente, que ao final son tamén cartos dos nosos cidadáns, que non se poden ir, que igual non van na tasa, pero van nos seus impostos, pero claro, cando un fai inversións, evidentemente redundan nos petos dos nosos veciños, como non podería ser de outro xeito, porque os cartos que aquí están son todos dos nosos veciños e, polo tanto, non comparto esa crítica e creo que ademais é interesante e moi importante, non só desenrolar un plan estratéxico coa auga, sino volvo a repetir que hai moitas cuestións que creo que tamén tiñan que estar dentro de un plan estratéxico que elaboramos co tema de Dusi se puxo pois encima da mesa moitas cuestións. Creo que urbanísticamente seguimos sin avanzar pois nun proxecto xeral e que incluso pois faga máis fácil que todos estemos en línea para cal debe ser o futuro pois do noso planeamento e da nosa fórmula de concello que queremos. E volvo a repetir en moitísimas cuestións, co tema do tratamento do lixo, con tema tamén en temas da auga, do control de vertidos, de como ir facendo inversións para separar canalizacións de pluviais e fecais, de como ser máis eficientes, bueno, este tipo de cuestións que creo que nun concello de Arteixo deberíamos de ser pois punta de lanza dunha boa xestión, porque temos capacidade económica e temos materia gris suficiente no noso concello, si se utiliza para poder pois poñernos no século XXI. Me parece unha fórmula que pode ser axeitada, esa de ir pouquiño a pouco fusionando o sistema de Emalsa co sistema comarcal de Emalsa me parece que é un xeito correcto, do cual fala tamén, ademais, de que é posible chegar a unha gestión por vía de empresa pública que é moito máis eficiente co que estamos facendo actualmente, non só na inversión, sino tamén no día a día, no mantemento, na xestión diaria da auga, que creo que vou repetir, que é deficiente. Non vexo nin canalizo que haxa pois as mismas preocupacións nin críticas polo consumo, pola auga que consumimos aquí que hai en Coruña en outros ámbitos. Poden ter os seus problemas puntuais, pero creo que aquí é moito máis importante ese problema e ten que ser tamén derivado das nosas propias instalacións e a forma coa que traballamos cas nosas propias instalacións, polo tanto, cómpre pois ser máis eficaces en canto pois a xestión que facemos actualmente co servicio de auga, porque non é só municipalizar, sino é tamén pois gestionar cada vez mellor, animar a que isto se vaya noutros camiños. Eu creo que o tema da mobilidade é esencial, o sea, encima coa aposta que poñemos encima da mesa por parte de todos os grupos no seu día e que se está empezando pois a poñer encima da mesa, como é o tema do transporte interno. Eu creo que o transporte interno nunca vai a ser totalmente bon e totalmente eficaz ata que sexa xestionado conxuntamente polos dous concellos, porque ao final todo o que signifique no ámbito da mobilidade para un cidadán que utiliza o transporte urbano, eso de ter que estar parándose buscando horarios e compartindo pois diferentes sistemas de transporte urbano, pois ten as súas deficiencias que fai que non o faga moi atractivo, sin criticar o que hai actualmente, que é un esforzo importante, pero creo que ata que se chegue ao punto de igual que se fixo co tema, se pon aquí encima da mesa, co tema de Malsa, de falar con Coruña e que esa xestión do transporte urbano en Coruña, aínda que está gestionado por unha empresa privada, vaia camiñando tamén unha fórmula conxunta de funcionamento que acabe unificando os dous sistemas de transporte, tanto en Coruña como en Arteixo, para que ao final ti poidas coller un autobús na plaza de Pontevedra e ese recorrido que fai o noso despois circular, o faga enteiro, pois vai a perder a súa eficacia, sobre todo en canto aos usuarios, que creo que é interesante de poñer encima da mesa e creo que é onde compartimos. Eu non estou tanto no espírito da área metropolitana como ente político, que me preocupa máis ben pouco, senón na significación de que significa pois a gestión dos servicios compartidos en todos os ámbitos, en ámbitos de servicios sociais, nos cuales tamén hai mobilidade de cidadáns entre unhas localidades e outras, problemas que poden saltar dunhas a outras e que deberían de tratarse máis conxuntamente, que nos preocupan no día a día, de poboación que salta e a tipoloxía de poboación que salta dun lado a outro, o tema da xestión do lixo, que tamén pois vemos como está actualmente todo o sistema en todo o noso entorno, e outras moitas cuestións que puideran pois compartirse. Eu creo que compartir é bon, que dar solucións aos veciños, ver e visualizar a todo o cinturón da área metropolitana da Coruña como un ente xa común, non no ámbito máis propio dos concellos, nos cuales eu creo que o noso concello ten que guardar a súa autonomía tamén para levar a cabo pois as propias necesidades que ten o noso concello, senón tamén a intercomunicación, o uso compartido de instalacións que son duns e de outros, como o tema do porto, como o tema dos polígonos, a comunicación entre eles, temas tan importantes para Arteixo que veñen no futuro, con este crecemento que di o alcalde, que van a ser a propia xestión do tráfico interno que ten o noso concello, que empeza a ser en moitos casos desesperante a moitas horas do día, do aparcamento, de outras cuestións que creo que tanto a área metropolitana como, volvo a repetir, a Xunta de Galicia, que volvo a repetir que parece que non digo abandona, pero que se esquece de que se o crecemento está aquí, tamén a inversión ten que estar aquí, e os servicios que necesitan pois unha localidade que pode chegar aos 45.000 habitantes ten que ser tamén no ámbito eso do tráfico, da mobilidade, das inversións nas súas infraestructuras, porque seguimos esperando ao final se desenrolen solucións non digo definitivas, pero máis amplias en cuanto pois, ao acceso, por exemplo, ao polígono de Sabón, que vemos que se fai unha pequena inversión, pero seguimos vendo os problemas que genera un monte pequeno porque a xente se mete por zonas rurales para acceder a empresas do noso concello, porque seguimos tendo que pechar durante horas do día unha vía, a vía esencial do polígono de Sabón, porque ao fin e ao cabo non está solucionado un problema grave dun cidadán que quere chegar á súa casa no, e que é o que nos debería, é o que máis nos preocupa, que é o cidadán propio do noso concello que ten que aguantar pois un tráfico bestial, porque ao final unha vía casi casi no noso ámbito, como é unha vía urbana, pois é o tránsito natural de moitos cidadáns, tanto da Coruña como da zona de Bergantiños, que veñen a traballar ao noso concello. Xa tampouco quero hablar da seguridade vial dos problemas de seguridade vial que genera, con multitud de problemas que nos poñen en evidencia os cidadáns de Larín, os cidadáns de Lañas, os cidadáns de Candame, outro, tamén incluso pois, da zona xa máis do concello, porque aí hai unha problemática precisamente de compaginar nenos que van á escuela ou anciáns que van que se acercan ao noso concello, co tráfico de xente que vai a traballar en moitos casos con moita prisa, que ten que ver tamén coa nosa autovía, que ten que ver con multitude de cuestións. Eu creo que traballar conxuntamente e co ánimo de que as administracións tamén que están por encima boten unha mao é esencial para o desenrolo dun concello que pode chegar a ser un concello de referencia a nivel empresarial, pero tamén pode morrer de éxito no sentido de que se non se lle dá a salida suficiente, pois tanto a ese ámbito industrial como a ese ámbito cidadán. no sentido de que, inda que teñamos aquí traballo, non o faga atractivo para que o cidadán se veña a vivir aquí, porque diga, coño, a Arteixo non me vou porque non me dan os servicios de non sei que, porque non hai dios que ande por alí do tráfico, porque, o sea, eu creo que a solución de futuro pasa precisamente pola dificultade en ter capacidade económica, pero revertila de forma pois ben estructurada e ben pois encaminada hacia que eso dé unha calidade de vida para os cidadáns deste concello que, volvo a repetir, debemos buscar que sea referencia en moitas cuestións e incluso pois poder ser bandeira e non perder a outras de cuestións que se fan ou se facían neste concello que creo que son esenciais e que ao final nos van a diferenciar si somos unha localidade máis ou somos unha localidade pois referencia no ámbito pois industrial e tamén de calidade de vida nada máis. Bueno, yo sigo sin entender la postura del bloque nacionalista galego. Creo que ni leéis bien ni la ley de aguas ni las directrices europeas. De que, lo vuelvo a decir, nosotros vamos a pasar a ser un consumo, vamos a decir así, de un concello de 30.000, 35.000 habitantes pa tener un consumo de un concello de 80.000. Y la directriz europea dice, quien consume paga. Y probablemente lo que es, vamos a doblar probablemente en los próximos años la previsión de ingresos en lo que es el servicio municipal de aguas. Vas a doblar. Si ahora estás facturando, pues a lo mejor unos 4 millones de euros, en los próximos años vas a facturar 8. Lo doble. Pasas de un consumo de 35.000 a un consumo de 80.000. La industria consume y la industria un poco también genera ingresos, en este caso, para lo que es el concello. Con lo cual, es argumentar un texto de la ley de aguas que lo dice claramente, pero como todos los ayuntamientos. Excusas, excusas. Lo vuelvo a decir, es y que nos acercamos en clave metropolitana. Hombre, porque lo llevamos todos los años diciendo. Es, nosotros queremos saber, dentro de lo que área metropolitana, con quién nos vamos a relacionar y para qué. Y el tema de agua era un tema clave. Aquí Martín sacó más, vamos a decir, servicios o más cuestiones que sí que podrían colaborar los distintos ayuntamientos. Pues sí, el transporte es clave en todos los ayuntamientos, pero no quiere decir que Coruña haga el transporte de Arteixo, porque ¿qué problema pasaría? Yo, si hay una cosa en la que creo es que también todos los habitantes del área metropolitana tienen que tener los mismos servicios. No solo Arteixo, sino que me gustaría que hubiera una cooperación de servicios también para los vecinos de Culleredo, para los vecinos de Cambre, para los vecinos de Oleiros. La implantación o la penetración de líneas de transporte, como está haciendo un poco Coruña, pues me gustaría que también fueran para esos ayuntamientos, porque al final la movilidad es de todos. Si hay una cuestión en la que se ha avanzado y que podemos ser una referencia, no solo en el área, sino en toda Galicia, es en el transporte público que estamos implantando. No hay ningún ayuntamiento que haya hecho un esfuerzo tan importante de implantar este servicio público. Es una línea circular que comunica nuestras poblaciones urbanas y unas líneas interparroquiales. No hay ningún ayuntamiento. Y efectivamente que después, a lo mejor la movilidad de la gente de las parroquias hacia el centro después revierte a confluir a la entrada de Coruña. Efectivamente, tiene que ser así. En lo que es el transporte existen también las líneas de transporte que ahora saca a licitación lo que es la Xunta de Galicia. Y tiene que ser, un trabajo de manera conjunta. En la gestión del lixo, a mí sí que me gustaría colaborar con el área metropolitana en la gestión del lixo. Pero yo no puedo decirles a los concellos del área metropolitana que cumplan las directrices europeas y que implanten el quinto contenedor. Yo no se lo puedo decir, no se lo puedo imponer. Nosotros tenemos un servicio donde tenemos la implantación del quinto contenedor, que es lo que pide que se haga la Comunidad Económica Europea en el 2020. Y esa gestión tendría que ser una gestión, pues a lo mejor, que también se diera traslado a todos los ayuntamientos. Pero nosotros eso Nuestro proyecto está ahí y está en ese sentido funcionando dentro de las 5 fracciones que tenemos. Los otros ayuntamientos pues tendrán que ir probablemente poco a poco adaptándose a esa directriz que es obligada, que Europa obliga a cumplir. El tráfico. Cuando está hablando de las administraciones que están por encima nuestra que colaboren con Arteixo, hombre, pues se le olvidó decir el Estado, el Gobierno, el Partido Socialista, Pedro Sánchez. Eso sí que no dijo nada, no hizo ninguna referencia. Si hay una cuestión en la que más ayudaría a Arteixo a mejorar la movilidad es que tener una mesa de negociación con el Ministerio, con Ábalos, para proceder a negociar la liberación del peaje de Pastoriza. Y que donde el Ministerio pueda hacer una inversión, estoy en mi turno de palabra, hacer una inversión de 18 millones de euros y liberar el peaje de Pastoriza para que, oye, mejorar la movilidad y que otra cosa, no gravar a los trabajadores, que tanto habla usted, que tengan que todos los días a lo mejor ir a Coruña, a otra zona, y tengan que pasar por un peaje, que además es la única ciudad, el único concello que está al lado de una gran ciudad que tiene que pagar por entrar en el concello. Y cuando se está viendo que el Partido Socialista, el Gobierno central, está liberando peajes en otras comunidades. No, es que, bueno, sí, estoy en mi turno, eso. Me parece, y claro, cuando dices que la Xunta de Galicia, hombre, la Xunta de Galicia va en marzo a poner en funcionamiento los accesos al polígono de Morás, que va a mejorar también para los próximos años los accesos a Arteixo, con una inversión muy importante en infraestructura, donde se va a mejorar tanto el acceso directo al propio polígono como la entrada aquí a los polígonos de Sabón, en marzo, con una inversión de la Xunta. En marzo probablemente también acaben las obras de urbanización para ya proceder a que se instalen las empresas en el polígono de Morás. Oye, pues vamos a seguir avanzando. Lo que dices es un concello industrial de futuro. Pues sí, somos un concello industrial de futuro y muchas veces gracias a la Xunta de Galicia que hace esas inversiones para poder funcionar. Se le olvidó decir también por qué no se reclama al Estado que haga la inversión que es prioritaria para el desarrollo de Arteixo, que es el acceso ferroviario al puerto exterior. No hay puerto. Será también culpa de la Xunta el acceso ferroviario también. También es Xunta. Es lo que dice, no, es la autopista, que la pague la Xunta. Y el acceso ferroviario al puerto exterior, que es un puerto de interés general, también que lo pague la Xunta. La deuda. Ah, y se le olvidó decir porque nos gustaría que le pidiera, en este caso, al Gobierno del Estado, al Partido Socialista, Pedro Sánchez, que condone la deuda del puerto exterior, como ha hecho con el puerto de Valencia. Pero no, no lo van a hacer. Ahora viene la campaña, ya se acabaron las generales, ahora vienen las autonómicas. Entonces, todo es culpa de la Xunta no hace nada, pero yo no voy a decir nada. ¿Apoyar la liberación del peaje Pastoriza? Bueno, pues según me convenga. Según me convenga. Que el Estado se sienta a negociar y que se firme ese convenio que ha propuesto la Xunta al Concello para eliminar definitivamente lo que es el peaje. Pues, hombre, yo lo vuelvo a decir, esto es una cuestión que nos favorece a todos y que sirve para el desarrollo de la actividad aquí en este Concello, pero favorece a todos. Entonces, estuvo muy bien su intervención, pero claro, se le olvidó la parte mala. La parte mala es el nulo compromiso que hay del Estado con el Concello de Arteixo y con Galicia. Y es una cosa que no quiere hablar. Pues hombre, por lo menos no utilicen la demagogia, no digan que no hacen inversiones en la Xunta de Galicia, porque a día de hoy la única administración que está haciendo inversiones en Arteixo para el futuro de Arteixo es la Xunta de Galicia. Y las pocas solicitudes o los proyectos importantes que nosotros necesitamos en colaboración con el Estado, pues, oye, ni se sientan a negociar. Por cierto, hoy sí que está negociando con Torra, en Cataluña, pero no se sienta a negociar, en este caso, con la Xunta de Galicia e con el Concello de Arteixo para abrir unha mesa de negociación pero este non como se pidió. Non eran os puntos sobre mal se hai o convenio... Sí, a ver, lo vuelvo a decir. Creo que me perdín algo. Lo vuelvo a decir. Aquí se habló del tráfico, de la inversión de la Xunta, de los accesos, de... Oye, pues ahí estamos. Si quieres demagogia, hablamos, estamos en mi turno de, hablamos estamos en turno de de intervención. Familias como la mía han sido mal pagadas por una autovía libre de peaje cuando se hizo. Y fue la Xunta de Galicia con el señor Fraga Iribarne quien la privatizó. Bien. Así que pídele a Feijóo que la libere. Bueno, si la postura es, yo no pido... Por cierto, y que nos pague la diferencia del dinero que nos tiene que dar. Yo la postura que pido, que la tengo muy clara, es que, lo vuelvo a decir, en vez de hacer una inversión de 40 millones de euros que realmente no va a servir en ese sentido para facilitar la comunicación dentro del área metropolitana, en vez de inutilizar 20 millones de euros de inversión que se han hecho aquí y se ha penalizado gravemente a los vecinos en el Quinto Pino, en nuestros barrios, que se aproveche esa inversión y lo que se haga es que se firme un convenio para liberar el peaje. Lo que pasa es que a ustedes a eso les duele que se hable de ese tema y les duele que la única petición que hace el Concello de Arteixo, que es sentarse y reunirse con el Ministerio de Fomento, que no tengamos ni esa atención. Bueno. Pero si acabáis de decir que lo pague la Xunta de Galicia, hombre. Porque ahora... Cuando sabe que hai unha posición unánime de todos os grupos para pedirle precisamente al Estado y a la Xunta de Galicia que abran esa mesa de negociación. Si Porque hai esa posición e non nos diferenciamos en nada, por qué intenta buscar un ariete ahora en un pleno tranquilo, incluso con nuestro grupo que va a votar a favor? Yo no entiendo nada, de verdad. Pero, Martín. En un tema en el cual estamos A ver, por unha cuestión de orde. Pero, Martín, pero vamos a ver. Centrémonos. Es, si tú, porque es, ya no hay debate, usted está cerrando el debate. Pero estoy cerrando el debate porque estamos aquí escuchando cuestiones y críticas a la Xunta de Galicia cuando está obviando que hay situaciones y actuaciones importantes que tiene que hacer el gobierno del Estado, que eso es obvia y que no las hace. Vamos a votar. Procedemos entonces a la votación. El primer punto es aprobación del convenio de colaboración entre el Concello de Arteixo y la empresa municipal de Aguas da Coruña S.A. para la ampliación del suministro de agua potable al Concello de Arteixo. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? El segundo punto es aprobación del convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e o Concello de Arteixo para a execución das obras do proxecto denominado Condución Serial de Abastecimento ao Concello de Arteixo, reforzo do suministro de auga en Morás, treito 2, conexión Vío Alto Morás Arteixo. Procedemos a la votación. Votos a favor? Abstenciones? E el punto número 3 es designación de nomenclatura do rueiro no entorno do polígono de Morás. ¿Alguna intervención? Ah, bueno, sí. Nada, las mencionamos si queréis, ou non hace falta. Sí. Segundo proposta técnica, se somete á consideración do pleno se procede a aprobar o nome das seguintes rúas. Rúa Pedras Miúdas, Rúa Cova do Ouro, Rúa Revolta, Rúa Ferreiros, Rúa Cambráns e Rúa Cedomonte. Así como Rúa Pedra Acima, a última, todas do entorno de Morás, do polígono de Morás. Segundo punto, da traslado do presente acordo aos seguintes organismos: o INE, a Oficina de Correos de Arteixo, a Dirección Xeral de Catastro, a Deputación da Coruña, a Xestur e aos departamentos municipais do Concello. Sí, bueno, bos días a todas e a todos. Constatamos con agrado que en esta designación de nomenclatura se respete a microtipo toponimia do lugar, non? E lembramos que este estudio se debe, bueno, este traballo se debe a un estudio realizado pola normalizadora lingüística deste concello en colaboración coa Xunta, non? O que demostra a importancia de este posto que no orzamento que aprobamos outro día, pois, foi amortizado, non? Polo tanto, esperamos que a palabra do alcalde de que na próxima RPT se volva a recuperar este posto, pois sexa levada a cabo. E é que temos unha grande responsabilidade na conservación deste patrimonio que temos, que non é só a lingua, sino tamén relacionado coa lingua, como son as microtoponimias. As microtoponimias que se poden perder se non se fai estudios e traballos sobre a súa recuperación, porque a xente, a memoria que vai recuperando, na xente se vai morrendo, non? Entonces se poden perder nomes de lugares que logo sea imposible recuperar. A min, desde logo, non me gustaría formar parte desa responsabilidade de que na nosa xeneración se perdera un valor patrimonial tan importante como ten Galicia. Gracias. Pois sí que vamos a... Bueno, yo creo que también ustedes no son conocedores de la situación que había aquí con el puesto de normalizador lingüístico. Desconocen, ¿no?, la problemática que había. Bueno, entonces, no sabe. Aquí la problemática que había es que en este caso la normalizadora lingüística María Roza Montes era un grupo B. Y los puestos de normalizador lingüístico están, pues, un pouco en ese sentido, solicitan que sea un A1. Nosotros lo que hemos procedido es amortizar esta plaza para crear una plaza de trabajador social y en la nueva VPT se va a crear una nueva plaza de normalizador lingüística ya adaptado a lo que es el tipo de titulación que piden, que es un A1. A1. Aquí teníamos, hay varios concellos que están en la misma situación nuestra, que, bueno, pues normalizadoras de, sobre todo que cuando se crearon los servicios de normalización, pues bueno, pues estaban en un grupo B, un A2, pero bueno, ahora lo que requiere y lo que solicita la Xunta es que sea A1. Se va a crear ese puesto A1 y bueno, creemos que sí que es un puesto de importancia. A ver, yo creo que es un puesto de importancia, pero para todos los ayuntamientos. Para todos los ayuntamientos. Y le reitero un poco también, es que en el ayuntamiento de Carballo, creo que ustedes están gobernando en Carballo, pues el puesto de normalizador lingüístico está vacante desde hace un año y medio. Entonces, nosotros aquí tuvimos una situación de que la normalizadora estuvo de baja y que ahora se ha jubilado. Más grave nos parece en Carballo que lleven un año y medio desde que se fue el anterior normalizador y que no convoquen la plaza. Si es importante, es importante para todos. Procedemos entonces a la votación. Votos, sí, dime, Raúl. No, unha puntualización que evidentemente pode haber problemas administrativos, como efectivamente os hai en Carballo, os pudo haber aquí. A nós o que nos importa é que en esa nova RTP existe ese posto, e punto, sin que sirva de crítica, que quede ben entendido. Nos importa que exista este posto aquí e en todos os concellos de Galicia. Nada máis. Aínda que non fixen intervención, estou de acordo no exposto por Raúl, creo que é importante pois facer ese esforzo de recuperación tanto das zonas como das nomenclaturas, neste tipo de cosas. Cando se fala de normalización lingüística, creo que non só pasa por esto de ter un posto de normalizadora lingüística que evidentemente pois debe de existir e debe de axudar, senón pasa por facer un esforzo, sin impoñer, pero un esforzo por intentar pois desenrolar a nosa actividade política en moitos casos no noso idioma. E creo que aí o grupo de goberno debería facer un pequeno esforzo, porque así como outros pois falamos independientemente galego-castelán con naturalidade, eu creo que a esencia, e incluso era a esencia do propio don Manuel Fraga no seu día, co tema do uso de galego, que seguramente el cando chegou a Galicia pois non estaba nunha liña de utilización do galego despois de tantos anos vivindo en Madrid, pero é unha normalización que ten que impedir a situación que estamos a vivir actualmente en Galicia, que é a desaparición do galego. Estamos nun momento crítico de que, como non fagamos un esforzo entre todos, sobre todo aqueles que tenemos esa presencia pública de estar utilizando a nosa linguaxe, e poñéndoa encima da mesa, e estar continuamente pois facendo un esforzo por dicirlle tamén ao resto dos nosos veciños e administrados que a utilización do galego tamén non é algo solo daqueles que poden estar no rural, sino que é algo tamén utilizado por aqueles que teñen que comunicarse a outros niveis, eu creo que é esencial. Temos un problema moi importante con respecto a posible desaparición do noso idioma que veñen poñendo encima da mesa pois moitas administracións e colectivos dende fai tempo, e creo que cumpre que todos fagamos un pequeno esforzo porque creo que para intentar normalizar unha situación de utilizar o noso idioma, porque aparte é unha arma económica, cultural, importantísima, que sería unha desgracia incluso tamén de capacidade logo para desenrolar todas as actividades lingüísticas, que creo que é esencial. Por tanto, eu creo que ese esforzo non vale só na normalización. A mí me parece moi ben o debate do posto e o debate de que tal, pero é o debate do trasfondo, da utilización da nosa lingua, que volvo a repetir, xa o escoitei, me pasou tamén en varios casos con algúns cargos da Xunta de Galicia que últimamente nunca se vira o caso de que se referiran aos medios públicos e aos lugares onde están en castelán, e creo que sin ánimo de crítica e con ánimo constructiva. Pediríalles que fixeran ese esforzo, sobre todo ao alcalde, de falar e comunicarse, mandar as comunicacións tal, na nosa lingua. Non o digo porque teña nada, nin creo que eu sexa unha persoa que poda tachar ninguén de nacionalista, porque non o son. Pero sí me gustaría que os nosos fillos, porque se ve que cada día pasa máis, poderan convivir nese uso armónico das dúas linguas, sen que unha sexa unha lingua allea como que é obligatoria estudiar no colexio en determinadas ocasións, sino que fora tamén algo que puidéramos asumir que tamén ten que ser interiorizado e que é parte nosa e que ten que salir de dentro, non ten que ser traducido. Por lo tanto, ese esforzo, de verdade, é importante no día a día e creo que simplemente yo pido como compañeiro de corporación e preocupado por este tema, nada máis. Bueno, pues sí que, y queda reflejado en acta, que en la nueva VPT-RPT se va a crear ahora lo que es el puesto de normalizador lingüística A1. Queda reflejado en acta, transmitirla así, que se va a aprobar. Y un poco en ese sentido, yo creo que hay una cuestión que sí que nos tenemos que sentir orgullosos en Galicia, es que el clima, perdón, a lingua nunca ha sido un problema aquí en Galicia. Nunca. Tenemos ejemplos de otras comunidades donde a veces generan un problema donde no lo hay. Y yo aquí sí que apelo a la libertad de todo el mundo a hablar, en este caso, en la lingua o en el lenguaje que nosotros, en lo que es todos los actos administrativos, pues nos adaptamos perfectamente a, pues un poco toda la normativa que hay. A veces se utiliza mucho demagogia. Efectivamente, en actos públicos se puede hablar en galego, pero claro, cuando tu vida cotidiana lo haces en castellano, también quizá no es apropiado a lo mejor venir aquí a hacer un impulso por los actos públicos y tal, no, pues quizá a lo mejor habría que hacer un esfuerzo para que en la vida cotidiana, en la vida familiar, se hable galego tamén. No, es, parece, claro, es que, claro, vamos a dar la imagen de que en los actos públicos falamos galego, pero de nada vale apoyar e impulsar si después en tu vida cotidiana, en tu vida habitual, con tus hijos le estás hablando en castellano. Eso es una demagogia. Claro, y pero bueno, y a mí me pasaba que a veces cuando iba a hablar con mis abuelos en gallego, cuando iba a hablar con gente de otro sitio en castellano, y hablaba con total libertad. Pero ¿qué pasa? Habrá que impulsar también dentro del ámbito, pues oye, familiar, local, amigos, un pouco pues proceder a también a seguir a falar en galego. No solo llegar aquí, hablar gallego aquí e irse para el bar y estar hablando en castellano. Pues eso a lo mejor no es lo más apropiado para favorecer, y sobre todo donde aquí en Galicia no hay ningún problema ca lingua. No hay ninguno. Yo creo que somos un ejemplo de integración y de que todo el mundo puede hablar con libertad y hablar en el lenguaje que un poco desee. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Bueno, nada más. Muchas gracias. Levantamos el pleno.